Saúdos a todos e todos, un representante de consideraciones da alcaldía. Fernando estuvo reunido conmigo moi ao principio desta responsabilidade contando este problema. Tamén Antonio recientemente estuvo falando. Antes de concluir, perdonar que interrumpa neste momento esa fase, ¿no? A proposta que se fixo desde a alcaldía de Pontareas, que tamén Cádiz, ao meu lado, a alcaldía de Madrid, a compartimos. Quer dizer, nos gustaría quizá que nesta fase de conclusións alcanzáramos un acordo e puxéramos unha especie de plazos, nos marcáramos nos mesmos tamén un calendario para poder levar a cabo o que queremos. Si efectivamente estamos de acordo en que é útil que constituamos un proceso en donde participemos as alcaldías, participemos os actores sociais que están de acordo con que esta proposición ten que ir un pouco máis alá desta conversación que mantemos hoxe aquí e convertila en unha especie de plataforma en donde todos representados demandemos da Xunta e das administracións responsables unha actuación máis decidida, fagámoslo.